vi unha noticia desas que tanto a mí me gustan, sobre o Instituto de Melide. O Instituto de Melide puxo na súa web un decálogo daquelas deficiencias e perxuizos que o Instituto ten a causa dos recortes. E talmente falan así de recortes e demais. E a Consellería ordenou que o retiren. Porque di que esas webs institucionais son só para información sobre pedagóxica, administrativa e tal. A Cijansino acusa a Consellería de censura. Mas a Consellería realmente di algo que é moi real. As webs son un instrumento desa administración, desa estructura de poder. Cando o profesorado pasou a ser autoridade pública, cousa que eu dixen sempre que non debería pasar, deuselles poder e deuselles protección xurídica. A cousa que nos diría Foucault é que o poder non funciona prohibindo. A forma máis efectiva de poder é producir suxeitos. E a pregunta que eu me fago é: que clase de docente produciu o poder ao convertilos en autoridade pública? É superinteresante. Porque agora chega a Cijansino e di censura. E a pregunta non é se lles quitaron liberdade. A pregunta é: que tipo de docente és cando és unha autoridade pública e ao recibir esa autoridade entras á estructura. Daquela eu tracei un pouco o xogo Foucaultiano. Antes un docente era un referente intelectual, unha figura comunitaria, tiña certa autonomía persoal, tiña unha liberdade de cátedra plena, que hoxe non é plena, ten limitacións, e así o recolle a Constitución. A liberdade de cátedra non pode bater con outras limitacións por lei. Pero ser autoridade crea unha limitación fodida. Porque a autoridade pública cumpre e fai cumprir a lei. E diríanos Foucault, aquí non sabemos o que ia dicir, estou interpretando eu porque me dá a gana. E que antes tería autoridade simbólica. E debería ser suficiente. Sí. E hoxe o docente é autoridade pública, logo é un executor de protocolos. É un xestor de datos para o poder. É avaliador, é mediador, é usuario de todas esas plataformas, por exemplo, digitais, que pertencen ao poder. Perténcenlle, sí, no exercicio do seu cargo, que é un cargo de poder. Perténcenlle, pero hai unha xerarquía, que é tamén un debate coa liberdade de cátedra. Se esa autoridade estás na estrutura de poder, ti tampouco podes desacatar autoridades maiores. Isto é unha realidade. Cando che dan autoridade, esa autoridade leva implícitas obrigas. Por exemplo, non desacatar unha autoridade maior. E é un suxeito que é rexistrador e rexistrable. O executar protocolos e xestionar datos
para o poder, rexistra, pero debe ser rexistrable, porque é unha autoridade. Isto é lóxico. Salvando a distancia, se o levamos a calquera a policía, a Garda Civil, entendémolo perfectamente. E no exercicio do seu cargo teñen que estar limitados. Non poden usar toda a estrutura de poder. Pois iso, a policía non é o mesmo, xa o sei, a distancia é grande, pero é fácil de entender. Todo aquilo que se pon a súa disposición no exercicio do cargo non o poden eles usar despois para, non sei, virarse. De feito, poden, por exemplo, o exército, virarse o xefe das Forzas Armadas. Mas iso, estamos falando de algo perigoso. Distancia enorme, anos luz. Pero as lóxicas de poder son sempre iguais. Eu anoteino así. Eu creo que Foucault sospeitaría, e sempre, eu xa o vía no 2012 moitas destas cousas, de palabras como a seguridade, protección, eficiencia, trazabilidade, que se usa moito hoxe, prevención e autoridade. Que podería preguntar Foucault ao ver todas estas palabras, sí? Que xa se manexaban no 2012. Trazabilidade non, esa é moi moderna. Ten que ver coa digitalización. Foucault, quizáis, según eu, preguntaría que relacións de poder permiten crear esa seguridade, esa protección xurídica, esa eficiencia, esa prevención. Que relacións de poder se crean aí? Por exemplo, dámoslle máis autoridade ao profesorado e nós dicimos, ben, máis protección, máis... que esta foi a lectura realmente que a fixo a sociedade. Pregunta Foucaultiana que anotei eu. Dámoslle máis autoridade ao profesorado. Que novas responsabilidades, que novos rexistros, que novas dependencias do poder trae esa autoridade. E isto do IES de Melide é moi significativo para darse conta de que teñen esa responsabilidade de seguir esas normas dentro do uso desas webs e teñen unha dependencia. Hai unha dependencia, é a web do teu centro, pero está integrada na estrutura de poder. Depende do poder, logo é responsable de corresponderlle ao poder, que tamén lle está dando esa autoridade. Cando agora din, imos reducir a burocracia coa intelixencia artificial. Unha pregunta moi Foucaultiana sería: que novas formas de observar, clasificar e nacen aí? Eu aquí, anos de observación, e este ano que volve a haber moita manifestación, deime conta que se fragmentou. A figura do docente está fragmentada. E a mestra, cando saen na manifestación e din a mestra loitando tamén está ensinando, a mestra, cando está na manifestación, non é mestra. Por exemplo, a mestra que leva unha bandeira independentista non é mestra. Aí si é unha civil que amosa, por exemplo, a súa ideoloxía e a defende. Mais a mestra da aula obedece e fai obedecer a Constitución.
E aquí fora leva unha bandeira que contradí a Constitución. Mas no exercicio do seu cargo, a función de calquera autoridade é obedecer e facer obedecer as leis. As leis, as normativas, sí, claro, eu falo Constitución, todo aquilo que agora a Consellería lle saia da cabeza de facer, e cando vou á manifestación eu podo loitalo. Pero hai unha pequena fenda, porque entre tanto non se consiga nada. Eu na aula, como teño autoridade, existe unha relación de poder que a min obrígame a cumprir e facer cumprir esas leis e esas normas. Unha cousa que debíamos pensar sempre, cando o poder, e isto pode pasar nunha empresa, no teu centro de traballo, cando o poder che di, toma isto, e ti dis, que ben, non? Autoridade, protección, prevención, o que sexa. O que realmente che está dicindo o poder é, toma isto e pasa para aquí. Toma isto e entra a estrutura. E daquela, dunha forma natural, ti tes que mudar o teu comportamento. É moi fino, pero é moi real. E despois chegamos censura, e non é censura, é lógica de poder. É lógica en calquera estrutura de poder, na que ti, desde que és autoridade, estás integrada. É así. E debemos pensar sempre que o poder nos dá algo e que nova, por exemplo, no caso dos docentes, cal é o novo docente? Que tipo de profesional é? E si que hai unha pequena fragmentación. E aquí viría Foucault. E diríamos, sí, onde hai poder, hai resistencia. A resistencia non significa necesariamente revolución, porque a ti, ao corpo docente, non se xuntaron nun despacho e fixeron unhas leis, agora imos vos controlar e vos ides controlar e rexistrar todo dos nenos porque temos que ter unha trazabilidade. Isto non pasou dun día para outro. Falamos de 2013. 2012 houve así como moito tal de que serían autoridade, en 2013 pasan a ser autoridade. Mira cantos anos pasaron. E se non foi unha imposición autoritaria, tampouco se soluciona cunha revolución. Foucault diríavos, onde hai poder hai resistencia. E isto significa que hai que reinterpretar as funcións, crear espazos propios, usar a institución dun xeito non previsto e abrir fendas. O que digo eu? O protocolo. O protocolo é un procedimento administrativo. Hai que motivalo. E ti podes non atopar a motivación para abrilo. Non é unha revolta. Son anos onde, como isto non se pode desfacer, ti xa és autoridade, sodes un corpo que é a autoridade pública do Estado, tedes que facer a resistencia reinterpretando, pero asumindo, por iso é necesario nomear, que estades dentro da estrutura de poder. Sodes unha autoridade. A Consellería non é a Consellería ali e nós aquí. Vós sodes parte desa estrutura de poder. É así.
E pasa por lóxicas de poder. Convertirse en un novo profesional que non estaba previsto. Logo, aprender a traballar dentro da institución de formas non previstas, diría Foucault. A trampa do poder non é quitarnos liberdade, é ofrecernos eficiencia, protección, mellores medios. E iso redefine quen nós somos na sociedade. E o exemplo do corpo docente, eu creo que dos últimos anos é o exemplo máis brutal, absolutamente Foucaultiano, dun corpo de profesionais ao que se lles deu poder e protección, e iso redefiniu a figura do docente. E non se pode desfacer. Hai que reinventar a función docente para poder ser resistencia. A resistencia non é vistosa, non dá like, non dá validación. E isto sería moi Frato, o italiano, que el dixo unha frase que é que cada docente fai a súa pequena revolución cando cerra a porta da aula. E eu creo cegamente nisto. É silencioso, como silencioso foi o proceso de verte atrapados ata o punto onde non poder expresarte desde esas plataformas, nin desde o teu posto de traballo, non é ningún tipo de censura. É normal, é lóxico. Responde a uns privilexios que se lle deron ao corpo docente.